no, a ver, estas 4 horas dan para mucho, pero vamos ya a pasar a Mónica. Mónica, que es la secretaria de Igualdad de Xuventude e Movimentos Sociales de UGT Galicia. Es licenciada en Ciencias Políticas y de la Administración por la Universidad de Santiago de Compostela. Tiene un máster en Prevención de Riesgos Laborales y desde el 2013 secretaria de Igualdad, Xuventude y Movimientos Sociales de UGT Galicia y forma parte de diferentes consellos y grupos de trabajo, como bien decías tú, Susana, del Consejo Gallego de las Mujeres, del Observatorio Gallego de Violencia de Género, Comisión Consultiva Autonómica para la Igualdad de Mujeres y Hombres en la Negociación Colectiva del Consejo Gallego de Relaciones Laborales y bueno, así podríamos seguir hablando y bueno, ella nos va a hablar sobre igualdad de oportunidades en el ámbito laboral y también agradecerle pues que estuviera aquí esta tarde pasando con nosotros y nada, bueno, ya te doy paso, Mónica, muchas gracias. Muchas gracias, Susana. Boas tardes, moitísimas gracias, Pilar. Gracias, Susana, tamén, polas túas palabras. Bueno, pois desde UGT Galicia, evidentemente, pois agradecer, non, a asociación que contara con nós para poder compartir, pois, bueno, un rato esta tarde, pois, con todos estes temas, non, nos que traballamos, pois, no noso día a día, e que, bueno, pois, que é fundamental, pois, o que digo, poder compartilos con outras organizacións e con outras persoas, pois, que tamén se dedican a isto, non? Así como digo, todas as que estades detrás da pantalla, non? Pois, como decía Susana, que botamos de menos poder ter eses encontros presenciais, pero, bueno, é a nova normalidade que nos toca de momento e non nos queda de outra, non? Polo menos poder vernos así. Nesta primeira parte da xornada, a min, bueno, polo que falamos, vou a tratar de facer unha pequena análise da situación da muller no mercado laboral galego, non? Para eso, pois, farei unha pequena referencia pois, de onde vimos, onde estamos e pois, cara a onde non imos ou é probable que vayamos tal e como están sucedendo as cousas, non? Vexo caras novas, co cal, bueno, pois como decía, sempre me gusta facer un pouco, pois, ainda que son unha representación gráfica, que vou intentar compartir unha presentación que teño aquí, a ver si... Espera. Si vai aí, creo que se ve. Vale, un pouco para que a podades seguir mellor, non? Como decía, pois, aí vai. Remontándonos, non? Moito, pero creo que é bo, non? Sempre facer un pouco de memoria de, pois, eso, que vimos dunha sociedade, pois, patriarcal, na que as mulleres, pois, non tiñamos os mesmos dereitos que os homes, non? Ou ni siquiera tiñamos dereitos, porque este documento que vedes aí é un contrato dunha mestra, non? Que do ano 1923, aí nin sequera as mulleres, non? Podíamos votar, iso chegaría ainda 10 anos máis tarde, pero un pouco para ilustrar pois algo que teña que ver directamente co mercado laboral, non? En vez desas cláusulas, como digo, que tiña que asinar, non? Unha muller para poder ser mestra, pois a primeira, moi evidente, que era que non se podía casar, non? O contrato e o recolle quedaría automáticamente anulado e, sen efecto, se a mestra se casaba. Non podía andar en compañía de homes, tiña que estar na súa casa entre as 8 da tarde e as 6 da mañá, a menos que fora pois, para atender funciones escolares, non podía andar polas heladerías, non podía abandonar a cidade baixo ningún concepto sen permiso do presidente do Consello de Delegados, non podía fumar, non podía beber, ni moitísimo menos, nin ir en coche, a non ser que fora, claro, co seu irmán ou co seu pai. Iso sí que estaba permitido, non? Pero con ningún outro home. En fin, unha serie de cuestións pois que a veces non parece que son, pois non sei, da prehistoria, pero, bueno, a miña abuela está viva e as viviu. Entón, bueno, tampouco quedan tan atrás estas cousas e por eso digo que moitas veces pois non está de máis recordala, non? Se avanzamos un pouco ao longo dos anos, pois, ainda no ano 1975, non? Tamén hai que recordar, bueno, que as mulleres españolas precisábamos do consentimento do marido para poder traballar. Non era a coñecida como a licenza marital, xa que, bueno, pois o traballo remunerado, non? O traballo que se realizaba fora da casa estaba, pois, reservado
ou mulleres solteiras co consentimento do pai, non? Ou si te casabas, como digo, pois co consentimento do teu marido. Polo cal, como digo, pois esa falta de dereitos é de antronte, non? Outro exemplo era que ata, pois tamén na década dos 70, as diferenzas salariais, non? Das que tanto seguimos falando ainda hoxe en día, pois non estaban só consentidas, senón que tamén estaban reguladas, non? Por exemplo, pois por citar, unha ordenanza do sector textil no ano 1970 recollía literalmente que as mulleres que realizaran funcións propias de varón recibirían un 70% do salario estipulado para esa categoría profesional, non? Entón, pois eso, un pouco de aí vimos. E chegamos ao ano 1978 no que pois, se aproba a Constitución Española, non? Se recolle por fin a igualdade de mulleres e homes ante a lei, a prohibición de toda discriminación por razón de sexo, co cal pois, se dá un punto de inflexión a partir do cal pois, se produce unha incorporación máis grande, non? Da muller, paulatina, pero, bueno, pois digo, máis numerosa das mulleres ao mercado de traballo, pero tamén, como veremos, non nas mesmas condicións que os homes, non? Porque a incorporación da muller a ese mercado laboral retribuído, fora do fogar familiar, se fixo sen resolver o conflito que supón traballar fora da casa e seguir asumindo as propias responsabilidades familiares, non? Por iso sempre decimos que calquera recorte no gasto público que derive pois, nunha reducción ou eliminación dos servizos, sobre todo dirixidos á cidadanía en xeral, pero sobre todo nos de atención a menores e a persoas maiores, pois suporá pois, un retroceso, como digo, para a cidadanía, pero para as mulleres en particular, non? Que se seguirán vendo na obriga de seguir asumíndose pois, difícil e impracticable dobre papel de muller traballadora fora do fogar e muller coidadora en moitos casos, non? E para poder analizar, non, esa evolución que se van dando ao longo dos anos das distintas variables que influen no mercado laboral para poder ter esa fotografía, bueno, desde UGT elaboramos todos os anos distintos informes, pero así os dous máis grandes, vale, os elaboramos pois, un en torno ao día 22 de febreiro, que é o día pola igualdade salarial, e outro o 8 de marzo, en torno ao día internacional da muller traballadora. Entón, aquí podemos ver un pouco os últimos datos estadísticos, vale, que hai sobre cada variable, sempre, pois, é importante coñecer a situación e a evolución para ver onde hai, pois, máis déficits, non? E sobre iso intentar, pois, poñer medidas ou propoñer medidas e traballar todas neses eidos nos que hai, pois, máis carencias. A falta de estadísticas tamén teño que decir que moitas veces supón un problema porque, por exemplo, pois eso, para poder analizar as horas dedicadas a actividades de fogar e familia, pois non temos que remontar a uns cantos anos atrás, non? Pero ainda así, pois eso, segundo as estadísticas, as mulleres adicábamos ao día, de media, 4 horas e 30 minutos a actividades, como digo, de fogar e familia, fronte ás 2 horas e 40 minutos que adicaban os homes, co cal, bueno, pois creo que xa nos dá unha primeira gran idea das diferencias das que partimos mulleres e homes. Aí podedes ver nese cadro, que polo que vexo se moveu un pouco, a xente que nin traballa nin está buscando emprego, se lle preguntamos o por qué están nesa situación, vos marquei aquí en negrita, non? Como a influencia das responsabilidades familiares siguen a ser determinantes hoxe en día, non? Podedes ver aí como hai 32.500 mulleres galegas que din que nin traballan, nin están ou non poden buscar traballo por ter que atender o cuidado de menores, de persoas adultas enfermas, discapacitadas ou maiores, fronte a 4.200 galegos. E 48.200 mulleres galegas que o mismo están nesa situación por ter que atender outras responsabilidades familiares ou persoais fronte a 5.300 homes. Se analizamos a evolución das tasas de desemprego, pois tamén podemos ver aí unhas diferencias significativas. Por qué? Porque se históricamente os homes pois, se situaban en tasas de casi pleno empreo, por decirlo así, non? As mulleres pois, sempre tuvemos tasas superiores, o certo é que despois da crise económica que pasamos fai uns anos, chegamos ao ano 2014 onde as tasas prácticamente entre homes e mulleres, como podedes ver aí, se equipararon. Pero parece ser que, pois, eso, un síntoma de que
tampouco aprendimos moito do pasado, non? Pois a partir do ano 2015, que comeza a haber unha leve recuperación económica, de novo, aínda que ambas tasas van baixando, as mulleres volvemos a ter tasas superiores de desemprego con respecto aos homes, non? O que é pois, un indicativo de que seguimos a acceder menos ao mercado laboral retribuído. Se analizamos a ocupación por sectores, un pouco mesmo. Podemos ver como os homes teñen os seus traballos máis diversificados. Podedes ver aí como, por exemplo, no sector da industria, os homes traballan nun 22,4% fronte a un 9,7% de mulleres que están empregadas no sector industrial. Na construción xa, bueno, xa podedes ver que as mulleres representamos tan só un 1% das persoas que traballan aí. Onde estamos maioritariamente empregadas as mulleres é no sector servicios. 84,5% das galegas traballamos neste sector. É un sector que se caracteriza por ter normalmente condicións máis precarias e salarios máis baixos. En canto a outra cuestión da que sempre se analiza, non? Que a maior dificultade que moitas veces temos as mulleres para chegar a postos directivos ou máis altos dentro das empresas, creo que isto tamén visibiliza moi ben, non? Como hoxe en día a situación pois, segue estando moi descompensada. Vemos aí pois, o número de persoas que compoñen os órganos de dirección das grandes empresas do noso país. Nos comités executivos hai 33 homes fronte a tan só unha muller. Nos postos executivos, miradas grandes diferencias, non? 372 homes fronte a 72 mulleres. E nos postos non executivos tamén, pois, 65 homes frente a 25 mulleres. En canto ao tipo de contratación, pois tamén teño que dicir que hai grandes diferencias entre homes e mulleres. As mulleres temos máis temporalidade que os homes, e aí sí, nesta filmina, en canto a contratación a tempo parcial e xornada completa, podedes ver pois, como hai máis galegos que galegas que traballan a xornada completa e como hai 117.000 mulleres en Galicia que teñen un contrato a tempo parcial fronte a tan só 38.600 homes. E se isto fose unha opción personal, pois evidentemente non habería ningún problema. Eu quero traballar pois, a tempo parcial, pois benvido sexa. Pero, de novo, se lle preguntamos ás persoas que teñen un contrato a tempo parcial por que teñen ese tipo de contrato, de novo, volven a saltar as responsabilidades familiares como unha causa determinante na resposta desas persoas. De novo podemos ver como hai 20.600 galegas que din que teñen que ter un contrato a tempo parcial para poder compaxinalo con eses cuidados de menores, maiores, incapacitadas ou enfermas, fronte a 1.000 homes, e tamén 6.900 galegas fronte a 1.000 homes por atender outras responsabilidades familiares. E aquí tamén chama moito a atención a seguinte liña na que se pon de manifesto como 61.000 galegas din que teñen ese tipo de contrato porque non son capaces de atopar un traballo a xornada completa fronte a 23.000 homes. E xa para rematar ese repaso así estadístico moi rápido, pero que creo que fai falta, non? Moitas veces para ser conscientes de que a día de hoxe segue habendo todas estas diferencias no ámbito do traballo, serían un pouco analizar os permisos e licenzas, non? Aí vos puxen os últimos datos que existen sobre solicitudes de reducción de xornada por cuidados de menores de 12 anos en Galicia, e podedes ver como, bueno, pois hai 30.150 mulleres que solicitaron unha reducción de xornada fronte a 9.320 homes. E aquí teño que dicir que isto a pesar de que en Galicia existe unha axuda económica da Xunta de Galicia para compensar esa perda, non, económica de cando ti pides unha reducción de xornada para homes e familias monoparentais, co cal, a pesar de haber unha medida de acción positiva a favor dos homes, aínda así as diferencias, como podedes ver, pois son moi grandes. E xa para rematar neste aspecto, pois, podedes ver as excedencias por cuidado familiar que se solicitaron en Galicia desde xaneiro hasta setembro deste ano, no que de novo se poñen pois, de manifesto, non? Que seguimos sendo as mulleres as que maioritariamente nos acollemos a este tipo de permisos. Co cal, todas estas variables, acompañadas de outras cuestións, non? Pois dan lugar a tan denunciada brecha salarial
que, como podedes ver, bueno, pois ao longo dos anos vai oscilando, pero en Galicia nunca estivo por debaixo do 20%, o que é algo, vamos, insostible, injustificable, en o que non nos deixamos de perpetuar, en que é algo sobre que hai que incidir e que non se pode consentir que as mulleres, pois eso, percibamos en Galicia de media un 21,3% menos de salario ao ano que un home, non? Co cal, todo isto, pois, o que nos pon de manifesto é eso, non? Que as mulleres temos unha menor protección social como consecuencia, pois, da maior precariedade do emprego, das dificultades de acceder e manter eses traballos, non? Da brecha salarial e da asunción das responsabilidades familiares. Entón, bueno, desde o noso punto de vista, para que vos así quededes con unha idea clara, non? Sempre digo que hai 4 bloques sobre os que creo, resumindo moito, que habería que actuar para conseguir que a situación cambie, non? O primeiro, que creemos que é fundamental, non? Que exista vontade política de que a situación cambie, porque se non dispoñemos dunha legislación que teña en conta a perspectiva de xénero, pois evidentemente a situación, pois, ou retrocederá ou se perpetuará, pero pouco avanzaremos se a legislación non ten en conta esa perspectiva de xénero, non? Ademais da legislación, son necesarias políticas públicas adecuadas que non nos fagan as mulleres, como decíamos, seguir tendo que suplir ao Estado, sobre todo neses ámbitos, non, de coidados aos que facía referencia antes. Outro gran piar fundamental é, sin dúbida, a educación, porque é necesario erradicar todos os roles estereotipos sexistas que siguen imperando a día de hoxe na nosa sociedade. E como cuarto bloque, non, polo que nos toca tamén as organizacións sindicais e no que temos maior capacidade de influencia, pois é intentar mudar as cousas a través da negociación colectiva, non? Fundamentalmente dos convenios colectivos, do seu articulado e dos plans de igualdade. Co cal, o que si vos podo dicir é que ao sindicato pois nos siguen chegando todos os días consultas, dúbidas e problemas, maioritariamente por parte de mulleres no que respecta a solicitude ou acceso, non, de determinados permisos e licencias, sobre todo en materia de conciliación, o que nos dá, pois, como digo, unha idea de que pois aínda non vivimos nunha sociedade corresponsable e que cando queremos ou, máis ben, diría eu, necesitamos, non, acceder a un destes permisos ou licencias, moitas veces nin sequera pois é fácil. E si quería incidir en que tamén temos que ser conscientes de que acceder a estes permisos e licencias moitas veces pois teñen tamén, a parte de repercusións negativas para o presente, tamén as teñen de cara ao futuro. Porque, pois eso, solicitar unha reducción de xornada ou unha excedencia vai a supoñer, non, un afastamento durante determinado período de tempo do teu posto de traballo, a veces períodos pois longos, o que vai a supoñer que, como digo, teñas máis dificultades a medio e longo prazo para manter ese posto de traballo. Podes estar perdendo oportunidades de promoción, porque non estar físicamente na empresa ou estar menos horas, pois igual cando se convoque un proceso deste tipo, pois igual non participas en igualdade de condicións cos teus compañeros e compañeiras. Evidentemente, se reducen ou directamente perdes os teus ingresos, no caso das excedencias, e tamén se levan a cabo interrupcións das nosas carreiras de cotización que, como digo, tamén vai a ter consecuencias de cara ao futuro se eu necesito pois solicitar unha incapacidade ou unha prestación por desemprego ou cando pois pasen determinados anos, cando teñamos que acceder á nosa pensión de xubilación, pois estas cousas van a ter as súas repercusións en todo isto, non? E repasando moi rápido, pois ao longo dos últimos 10 anos, non? Pasaron moitísimas cousas, pero por nomear de forma rápida, non, pois 5 normas que creo que tiveron unha pois trascendencia moi importante nas relacións laborais, non? Tendo en conta tamén a perspectiva de xénero, pois podemos ver aí, bueno, no ano 2012, 2013, as coñecidas como, non, as reformas laborais, que, bueno, se modificaron cousas, como digo, que ás veces non o vemos directamente, pero indirectamente, pois son moi prexudiciais para o mercado laboral femenino, porque, por exemplo,
Se modificou a regulación do contrato a tempo parcial nas reformas laborais, que se permitía que se podan facer un maior número de horas complementarias cando tes un contrato a tempo parcial. Entón, se nos vamos a cando víamos antes, non, que hai moitas, sobre todo mulleres, que acceden a un contrato a tempo parcial para poder compaxinalo con certas, non, responsabilidades familiares e teño que facer, ou me impoño en facer un maior número de horas complementarias, pois evidentemente pouco nos van a estar axudando. E outra das cuestións que se modificou era que antes te tiñan que preavisar con 7 días de antelación para realizar estas horas complementarias e se reduciu a 3, co cal, pois, evidentemente, toca toda a miña planificación, non? Se produciron tamén, bueno, outras modificacións, vale, en canto a permisos e licencias, a distribución irregular da xornada de traballo, en canto ás modificacións sustancial das condicións do mesmo e inaplicación de convenios, non? Tamén cuestións que se deixaban en mans da negociación colectiva, pois establecer a prioridade aplicativa dos convenios de empresa fronte aos do sector ou a supresión da outra actividade, pois tamén dificultan que podamos materializar todas esas cuestións que, como digo, a Lei de Igualdade deixa en mans da negociación colectiva. Chegando xa ao ano pasado, o 2019, bueno, se aprobou un Real Decreto Lei que recolle moitas das reivindicacións que históricamente desde o UGT viñamos reclamando, co cal, bueno, creemos que é un Real Decreto moi positivo, non? Pero tamén, porque, bueno, moitas veces estamos acostumadas a escoitar, non? Que o camiño a seguir non é o de favorecer a conciliación das mulleres, vale? De que esteamos reiteradamente falando do problema que supón a asunción das responsabilidades familiares, non hai que regular ou legislar, non, para favorecer a conciliación das mulleres, como digo. O obxectivo, evidentemente, é acadar unha sociedade corresponsable na que se erradiquen todos esos prexuízos que siguen existindo a hora de contratar unha muller, porque, bueno, non nos confundamos que, ainda que estamos no ano 2020, cuestións, como pode ser a maternidade, pois ás veces siguen decantando a balanza, non, a hora de contratar a un home ou a unha muller para un posto de traballo. Nos siguen chegando consultas de, outra vez, maioritariamente mulleres, preguntando se nunha entrevista lles poden preguntar se teñen fillos ou fillas ou se teñen a intención de telos, non? Entón, todo este tipo de cousas siguen pasando hoxe en día. Se levou a cabo a sustitución dos antigos permisos de maternidade e paternidade, non, polo novo permiso de nacemento e coidado do menor, que paulatinamente se irán equiparando para ambas persoas da parella na súa duración, cuestión que para nós será algo que, como digo, imprescindible, porque consideramos que os permisos teñen que ser individuais e intransferibles para que todos e todas teñamos as mesmas oportunidades, non? Se modificou tamén, quería facer referencia ao artigo 34 do Estatuto, que é un artigo que regula o dereito das persoas traballadoras a solicitar a adaptación da duración e distribución da xornada de traballo, vale? Porque moitas veces, bueno, por descoñecemento, é importante que non nos veña sempre á cabeza, como digo, solicitar unha reducción á excedencia cando tamén existe a posibilidade de adaptar a distribución da túa xornada en base a motivos de conciliación, non? E, bueno, xa recentemente, o mes pasado, se publicaron 2 reales decreto, un que regula o contido dos plans de igualdade e outro sobre a igualdade retributiva en mulleres e homes que, bueno, chegan, o tema dos plans de igualdade, o desenvolvemento regulamentario xa estaba previsto no ano 2007, non? Na Lei de Igualdade, 13 anos, nin máis nin menos, que tardou en chegar, pero, bueno, acaba de chegar, entón, bueno, consideramos que son 2 pasos moi importantes para poder concretar cousas que creemos que van a axudar, como digo, a que a cousa mellore, non? E despois, bueno, deste repaso máis estadístico e legislativo, chegamos á situación actual, non? A situación marcada pola COVID-19, indudablemente, non? Unha crise que está poñendo en valor a importancia do público,
e do noso estado de benestar, pero que ao mesmo tempo tamén é un altavoz de desigualdades, non? Porque pon en evidencia a carencia de algúns servicios sociais, son carencias que maioritariamente estamos tamén cubrindo as mulleres, non? Hai máis mulleres que homes afectadas polo COVID, un 56%, pois, por un lado, porque estamos pois, máis expostas en sectores de atención, e por outro tamén, pola influencia desa asunción mayoritaria das responsabilidades familiares, porque, bueno, parece paradóxico, non? Que moitos dos sectores fortemente feminizados estean a ser pois, a vanguarda da loita contra esta crise, non? Porque as mulleres pois, estamos maioritariamente empregadas en sectores de primeira liña, non? Como pode ser pois, o sector sanitario, o do comercio, da limpeza ou, como decía, dos servizos sociais, non? Pois, porque seguimos asumindo os cuidados tamén ante o peche de escolas e de centro de días que aconteceu, pois, como digo, nos meses que nos precederon. Que nesto esperamos, como non temos datos todavía, non? Pero sí que confiamos en que se avanzara durante o confinamento domiciliario na corresponsabilidade e así esperamos ver cando podamos dispoñer dun balance da situación destes últimos meses, non? E por iso, como digo, bueno, desde o UGT consideramos imprescindibles que as mulleres esteamos no centro dos plans de recuperación, non? Para que bueno, evitar tamén que os limitados logros en materia de igualdade que se levaron a cabo nos últimos anos pois retrocedan por culpa desta pandemia, non? Porque, por exemplo, segundo os datos que dispoñemos, hai máis mulleres que homes que foron afectados por ERTEs nestes últimos meses, pero xa máis homes se reincorporaron a traballar que mulleres, co cal, bueno, como digo, non dispoñemos de datos que permitan sacar conclusións, pero parece, non, síntomas de que de novo vamos a ser as mulleres as que nos vamos a volver a quedar fora do acceso ao emprego. E, bueno, durante este tempo se levaron a cabo pois, medidas extraordinarias, non, para facer fronte ao impacto económico e social do COVID, que evidentemente, pois, seguramente non sexan suficientes, non? Pero, bueno, o problema xa non é ese, sino que, bueno, algunhas, pois, non todas as persoas traballadoras se van a poder acoller a elas, porque, por exemplo, non? O teletraballo, que o primeiro que quero dicir é que non pode ser un sinónimo de conciliación, vale? O teletraballo hai que regulalo, como digo, non pode ser sinónimo de conciliación porque perpetuaría eses roles, non, de cuidado da muller, e hai que tratalo como é, que pois, unha forma organizativa de traballo para o conxunto das persoas traballadoras, pero que ademais pois, non é factible para moitos dos sectores e ocupacións feminizadas que nomeaba antes, non, como pois, eso, o comercio, a limpeza, o sector sanitario, que requiren a presenza física da persoa. Se estableceu tamén, bueno, o plan Me Cuida para reduccións e adaptacións de xornada ou a solicitude de reducción do 100% da xornada, pero claro, aquí vamos ao de antes. Se solicito unha reducción do 100% da miña xornada, pois non percibo salario, co cal, pois supoño que só as familias que teñan outros medios para subsistir poderán acollerse a estas medidas, non? En Galicia, bueno, tamén houve unhas medidas extraordinarias, por un lado, pois, se asinaron no marco do diálogo social, por un lado, pois, axudas para a contratación de menores, para a atención, o cuidado de menores e de persoas maiores, non? E por outro, pois, axudas económicas para paliar esa perda de ingresos de quen solicitaba unha reducción de xornada ou unha excedencia. Nese aspecto, nós claro, o que propoñíamos é que era que se adoptaban, non, nas mesmas condicións por ambas persoas da parella esa reducción ou excedencia, pois incrementase a axuda económica precisamente para fomentar esa corresponsabilidade, como a outra que comentaba antes de acción positiva, pero non sabía adiante. Non podemos esquecer tampouco o mundo do rural, vale? Porque en Galicia, bueno, pois representa o que representa e, bueno, pois hai moitos problemas tamén que se evidenciaron, non? Na distancia ou a escaseza de determinados servicios e a falta de oportunidades laborais que, como digo, tamén despois destes meses iremos vendo como van evolucionando, non? O cal, para ir rematando xa, pois eso, insistir en que é necesario replantear o modelo de cuidados, non? Que históricamente pois recaeu sobre as mulleres, de maneira non remunerada ou moi mal remunerada e moi pouco recoñecida social e laboralmente,
Porque, eso, o que está claro que hai que ter en conta a perspectiva de xénero pois cando se lexisla, cando se establecen as políticas públicas ao respecto, non? Bueno, aquí tedes un titular desta semana, non? Que di, pois, madres de niños obligados a hacer cuarentena, tivemos que buscarnos a vida. Como fará alguén que non poida teletraballar? Claro, vendo isto, xa o primeiro que digo é que non sei se os pais pois siguen sin existir, porque aí só fala de nais, son as nais as únicas que non? Que teñen que buscarse a vida para poder atender eses coidados, ou volvemos a solo asimilar teletraballar como medida de conciliación. En fin, creo que isto é un síntoma, pois o que vos decía, non? De que hai cousas que hai que superar e que hai que trasladar de outra forma, porque senón estaremos perpetuando, como digo, certos roles que non é bo, non? Creo que o titular, pois, bueno, se debería recoller a necesidade de plantear pois medidas e servicios que dean resposta a esa necesidade, non? E non enfocar todo sobre a responsabilidade familiar da muller. E xa, bueno, enlazando ca intervención de María Ángeles, que será a que interveña a continuación, bueno, pois eso, xa que a próxima semana pois é o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, non quería rematar sin facer unha pequena alusión á loita no ámbito sindical tamén neste tema. Porque evidentemente se a precariedade, a discriminación e a brecha salarial, pois eso, se eso non fose suficiente, non? As mulleres pois tamén temos que loitar contra o acoso e a violencia machista, non? Esa violencia que non cesa e que nos asasinan polo simple pois, feito de ser mulleres, non? Hai miles de mulleres que se levantan pois todos os días con medo atroz e, como decía antes Susana, pois hai que poñer enriba da mesa todos os nosos esforzos, medios e todo o que poidamos para poder loitar contra isto. Desde o GT, pois, consideramos necesario abordar o ámbito da violencia no ámbito laboral dende dous puntos de vista, non? Por un lado, a inserción laboral das mulleres que sofren violencia de xénero e os dereitos aos que se poden acoller, e por outro lado temos o acoso sexual e o acoso por razón de sexo que se dá nos centros de traballo, non? En canto ao primeiro, bueno, pois eso, fai necesario, non, que se teña en conta un especial tratamento normativo en canto a eses dereitos aos que se poden acoller as mulleres, porque, bueno, creemos que garantir a independencia económica das mulleres que están pois nesa situación, non, tendo un emprego estable de calidade, pois facilita moito, como digo, a situación desas mulleres, non? Segundo un informe da Unión Europea, di que sobre a independencia económica, pois di que é un elemento crucial, non? Porque 82,5% das mulleres que sufriran violencia pois eran pouco independentes económicamente, non? E máis do 71% das mulleres que sufriran acoso e violencia destacaban que o desemprego e as situacións de precariedade supoñan uns dos principais frenos á hora de interpoñer unha denuncia. Entón, bueno, creemos que nese aspecto tamén hai que traballar porque a independencia, como digo, insisto, económica das mulleres pois pode axudar moito tamén a sair destas situacións. En canto ao acoso sexual e o acoso por razón de sexo, bueno, pois está prohibido evidentemente, non? Pola lei, existen determinadas obrigas tamén para as empresas, tanto para previr que se poidan dar estas situacións como para que, si se dan, dispoñer de canles efectivos a través dos cales poder tramitar ese proceso. É certo que as denuncias contra este tipo de violencia son escasas, son unha violencia que está moi invisibilizada e que, bueno, as mulleres o que nos trasladan moitas veces é precisamente eso, non? Que temen, bueno, expoñerse a represalias e acabar perdendo o emprego, co cal, bueno, moitas veces, pois, non se quere dar o paso de denunciar, non? Nos, bueno, o que facemos é intentar intensificar a labor formativa cos nosos delegados e delegadas nas empresas nesta materia, non? Co fin de que poidan, bueno, pois informar, tamén asistir aos traballadores e traballadoras das súas empresas e que negocien medidas e protocolos para poder, como digo, dar canle todo isto. Non podemos perder de vista tampouco as novas formas de violencia, sobre todo na xuventude, non? A ciberviolencia, que, bueno, as mulleres tamén estamos ameazadas de forma abrupta pola violencia no mundo digital.
E agora rematando de verdade, xa que sí, nada, para enlazar pois isto tamén, no, co momento actual que estamos a vivir, pois decir que percibimos un incremento do risco, non, de exposición ás violencias machistas, pois debido tamén producido a crise polo COVID-19, con a crise en principio sanitaria, pero que está a desembocar pois nunha crise económica e social que, bueno, pois ao recluir as mulleres ou estar máis tempo no fogar, non, pois temos que saber que ese pois, é un dos principais escenarios da violencia machista e tamén pois, moitas veces obstaculiza que se teña ese acceso non máis directo aos recursos de atención e protección dos que dispoñemos. Entón, bueno, creemos que pois, despois destos meses duros que pasamos e que estamos pasando, pois eso, non podemos perder de vista ningunha das situacións que acabo de comentar e sempre, pois, eso, tamén visibilizar e dar a coñecer todos os servicios eso, desde as distintas organizacións e estratos que compoñemos a nosa sociedade para que ningunha muller se quede sin ter a ninguén ou ningún sitio de referencia que poida acudir onde se sinta máis cómoda para poder, pois, como digo, axudar en todo no que este nas nosas mans. E quédome aquí xa para non non alongarme máis, se queredes comentar algunha cousa, pois, sin ningún problema. Gracias. Muchas gracias, Mónica. Vamos bien de tiempo, ¿eh? No os preocupar que cuando se hizo el planning, pues una de las cosas que siempre decía era, sobre todo, que a mí me encanta ir a congresos, a charlas, siempre decía yo, cuando yo sea moderadora, o sea, ponente, lo que más odio es que te queda un minuto, porque a partir de ese momento ya se te corta todo y entonces cuando hicimos el plan me decía 4 horas, digo yo, bueno, vamos a disfrutarlo, ya que vamos a estar esta tarde, por lo menos la gente que diga lo que tenga que decir sin interrupciones y sin nada. Y bueno, yo quería comentar, ahora tenemos 15 minutos por si alguien quiere hacer unas preguntas que las hagan por el chat o que pidan la palabra por los micrófonos. Y yo quería comentaros de que sí que yo como empresaria, como madre y como trabajadora, lo que veo es eso, que al final somos las mujeres los que nos autoimponemos el llevar a los niños al médico, o una cosa que tampoco ahora no está nada hablado, la tercera edad. Es decir, que las mujeres tenemos que hacernos cargo de nuestros padres y de nuestros suegros. Y si decimos a nuestro marido o a nuestra pareja o a nuestro compañero o lo que sea, no, es que yo tengo que dejar mi trabajo, es que parece como pues es que no los quieres. No, no los quieres, no. Mi trabajo es tan importante, el trabajo de una mujer es tan importante como el de un hombre. Entonces, si nuestros hijos o nuestros padres o nuestros suegros son al 50%, voy un día yo, vas otro día tú, y no pasa nada. Como la corresponsabilidad, es lo que digo yo. Y bueno, nada, sí que hay que hacer planes de igualdad. Nosotros como una pequeña empresa sí que no es importante tampoco gastarse mucho dinero en unos planes de igualdad, ¿no? Sino algunos actos tan simples como pues si una mujer o un hombre quiere cuidar de sus hijos y quieren estar las 4 horas, pues darle la opción a su trabajo. Entonces, las pequeñas empresas también tenemos que poner algo de nuestra parte para eso, para fomentar la jornada partida, el horario, pues 6 horas y bueno, todos tenemos que poner de nuestra parte y también ahora con esto del COVID tirar para adelante y todos unidos, que nos viene una crisis muy, muy grave. Y bueno, no sé si alguien quiere hablar. A ver, no sé cómo tengo que aquí para lo del chat. No sé, el chat. A ver si hay alguna pregunta. ¿Tenéis alguna pregunta para Mónica?
No sé si alguien quiere comentar algo. Bueno, no, pues... me están preguntando aquí si los planes de igualdad son subvencionados. Mónica, yo creo que sí, ¿no? O María Ángeles, que eso que también... Sé que había algunas ayudas desde la Secretaría, o bueno, o Susana. Creo que había unas ayudas, no sé si desde trabajo. Creo que... Sí, Sí, hay unas ayudas, ¿no? Pero las ayudas para planes de igualdad son para las empresas que no están obligadas, es decir, el umbral de personas a las que afecta la realización y negociación de un plan de igualdad en este año que viene, en el marzo del 2021, será para empresas de más de 100 personas trabajadoras, incluyendo a las personas que están en ETT cedidas como trabajadoras a una empresa usuaria, pero en el año 2022 a empresas con más de 50 personas trabajadoras. Para las que no están obligadas, sí hay ayudas autonómicas y nacionales, que son muy importantes. Ahora, yo, suscribo totalmente lo que ha dicho Mónica, ¿no? Íntegramente la ponencia, ¿no? Pero añadiría un tema, quizás que de ahí ahora, luego los pondré después, que creo que es muy importante, y es que, amparándonos en los datos cuantitativos que ha dado Mónica, la mayor parte de las mujeres trabajan en empresas pequeñas, en microorganizaciones, en empresas que no llegan a 50 personas en plantilla y muchas veces a menos de 10, a las microempresas. Estas empresas no tienen obligación de hacer un plan de igualdad. Y un plan de igualdad es muy complicado de hacer porque requiere mucha formalidad, además de una mesa negociadora y una mayor complejidad con el nuevo Real Decreto que acaban de publicar en marzo, como bien ha dicho Mónica, que por un lado deja abierto muy bien el diálogo social, pero genera una gran complejidad para las empresas no obligadas porque les lleva a traer o sí a los sindicatos representativos del sector a negociar algo que no conocen dentro de una empresa que no conocen y en la que sus personas trabajadoras no han elegido. Por tanto, lo encuentro muy complejo de aplicación y para mí un retroceso. Ahora bien, yo animo a todas vosotras a realizar planes de igualdad, pero no planes de igualdad como se denominan por la ley, sino acciones en materia de igualdad. Es decir, no se requiere hacer un plan si no estoy obligado, pero sí puedo elaborar una guía, un protocolo en materia de igualdad en el que suscriba totalmente los principios de igualdad, aplique medidas para las personas trabajadoras de las empresas pequeñitas, sobre todo la flexibilidad o la facilidad para acordar medidas de conciliación. Aunque también, como Mónica, yo no estoy muy a favor de ellas porque perjudican a la larga a las mujeres en el sentido de que minoran su salario y minoran sus prestaciones futuras. La línea adecuada es la corresponsabilidad, formarnos todas y todos en corresponsabilizar las tareas de cuidado de mayores y de menores. En eso se está trabajando desde todas las organizaciones para que voluntariamente quien quiera acogerse a medidas de conciliación, lógicamente lo haga, pero que pondere muy bien que a veces esas obligaciones son sociales, son roles que nos han asignado y que podamos decidir voluntariamente si usamos o no esas medidas de conciliación que nos da la ley, porque a la larga nos pueden perjudicar en menor salario, menores prestaciones, menor jubilación. Entonces, yo animo a no hacer un plan de igualdad, a lo mejor una empresa pequeña, por la complejidad que requiere y la dotación de medios que requiere, pero sí un protocolo en materia de igualdad, suscribiendo todos los principios necesarios para poderlos aplicar. No sé si eso os ha podido mejor solucionar algo. Sí, Mónica, a ver, no tema dos plans de igualdad está claro, vale, que es eso, que as empresas que están obrigadas ou un certo número pois os levan a cabo, se fan ben, son ferramentas superútiles, fundamentais e que axudan un montón. Pero, como decía María Ángeles, no só tecido productivo, pois é como é tamén, eu creo que eso, pois que xa simplemente con accións de sensibilización e información nas empresas avanzaríamos moitísimo, porque moitas veces, tanto o descoñecemento, como digo, de certas cuestións que existen e que están a nosa man, se non as coñecemos, evidentemente, nunca nos vamos a poder acoller a elas. E logo que decía, outra parte de sensibilización educativa, non todos e todas, pois, temos o mesmo concepto sobre determinadas cousas, co cal moitas veces interiorizar todo eso fai cambiar os nosos comportamentos e derivan unhas cuestións superpositivas tanto para home como para muller. Entón, creo que, evidentemente, o tema dos plans de igualdade é fundamental e nos, pois,
María Ángeles non sabe, todos os días pois, implica moito traballo e moitas cuestións que hai que aínda que abordar, sobre todo con esta nova regulación. Pero eso, quero insistir en que tamén non perdamos de vista en que cuestións máis fáciles ou sinxelas como sensibilizar e informar a traballadores e traballadoras pois son tamén pasos moi importantes que non costan moito e que axudan e teñen a medio prazo unhas consecuencias moi positivas dentro das empresas. Dice aquí Anabel Soya de Ameitui que muchas de las medidas de conciliación no son obligatorias, sino que tienden a ser acordadas con la empresa. Y una vez que inicias una solicitud que vendrá denegada, ya que estás creando un estigma, esto hace que muchas mujeres no utilicen medidas de conciliación. A ver, yo desde la parte que soy de empresaria, y ahí está también Apegadicia, también tenemos que educar a las empresas y sobre todo las que están dirigidas por hombres. Nosotros también hay que educar a las empresas en el sentido de que si un trabajador está contento trabajando en una empresa, va a rendir muchísimo más que si no está contento. Entonces, los pequeños empresarios tenemos que cambiar también ese estigma de que no, porque es que nada más que haces perder para ir a cuidar a tus hijos, pero al final, yo como mujer y como empresaria, que es lo que digo, yo llevo trabajando toda mi vida y yo no soy de estar en casa por voluntad propia, es decir, que yo los 4 meses de maternidad no podía porque yo era feliz, yo soy feliz trabajando o en estas cosas. Entonces, al final, cada uno tiene que hacer lo que sea feliz sin tener que dejar el cuidado de tanto personas mayores como de sus hijos. Tenemos que aprender a organizarnos y a disfrutar de todo lo que podemos. Y sí que, bueno, ahí con Sonia de Apegadicia, pues también podremos hacer algunas actividades para educar a las pequeñas empresas en que las medidas de conciliación no tienen por qué estigmatizar a la empresa, al trabajador. Bueno, si quieres intervengo ya y así. Bueno, soy Sonia Acuña. Por el debate. Vale, soy secretaria técnica de Galicia y nada, nosotros en relación a este tema, este año, por ejemplo, en las jornadas de riesgos laborales, puesto que creemos necesario, evidentemente, pues formar, porque yo creo que formar, informar de todos estos planes, las acciones que se pueden llevar a cabo dentro, sobre todo de las pequeñas empresas, lo que estamos hablando, que en Galicia aparte tenemos muchas micropymes, pues por lo tanto no se tiene que acoger a ningún protocolo. Y este año, por ejemplo, eso, en lo que son las jornadas de riesgos laborales, incluimos pues, protocolos de acoso en el sector de hostelería, comercio, también estamos preparando pues, para llevar a cabo el año que viene acciones de sensibilización en torno a la corresponsabilidad, bueno, incluir una serie de acciones formativas que no lo hacíamos hasta el momento o se hacía muy poco, pues cada vez le vamos dando más importancia porque es cierto que en las pequeñas empresas no hay pues legislación, entre comillas, ¿no? Y por lo tanto, pues darle la posibilidad a una pequeña empresa, a una autónoma con una empleada, con 2, de poder realizar en nuestros talleres pues un protocolo para seguir que sea beneficioso tanto para la empresa como para sus empleadas o empleados, pues nos parece fantástico. De ahí que bueno, que esté, la verdad que encantada de estar esta tarde con todos vosotros. Vale, bueno, pues si no hay más preguntas por el chat, pues pasamos entonces